Boas noites, aquí estamos un xoves máis. Que tal? Como ides? Que tal a vosa semana? Botastedesme de menos? Eu sei que hai semanas no mes que se acumulan os meus directos, xa o sei, esta é unha delas, porque lembro-vos que o domingo imos a ter Simbolicor e o luns temos Luns de Tea, o sea, esta semana ides completiños. E ademais, a semana que ven é final de mes e habería que facer bibliomancia. Non me recorde desas deberas que teño coa bibliomancia. Vale, mellor ir sacándonos en directos. Non avisei que estou en directo nas redes, así que dádeme un momentiño que vou avisar, porque claro, que necesitamos audiencia. A ver. Vale, isto por un lado, isto por outro. Moi ben. Bueno, a semana en xeral, globalmente, foi intensa, non? Estivo como chea de emocións, as redes fervendo por moitas cousas, o mundo que parece que está como a xirar para que todo siga igual realmente, creo que tristemente o que vai a pasar. E bueno, antes de comezar a falar do tema dos exvotos, eu tiña aquí un par de noticias que comentar, por non perder aquela tradición de comentar noticias, así que animovos tamén a participar, podedes mandarme suxerir algún tema ou podedes mandar algunha noticia e comentámola aquí en directo, pois non sei, un cuarto de hora, unha cousiña así, para que vaya chegando a xente. Sí, estou implementando a técnica de falar das cousas interesantes cara ao final para mantervos aquí conectados, máis ou menos. E bueno, xa que estou, quería tamén agradecer de verdade a boa acollida que estou a ter coa bibliomancia. Non é que teña moitas visualizacións, pero que sí que teño moita resposta de vos e a verdade é que me fai ilusión. Nunca pensei que os directos de bibliomancia podían ter esa acollida e ademais que haxa xente que me dé tanta credibilidade. Estou a descubrir un mundo novo. Entonces, iso sempre é bonito e tiñamos que compartir. Entonces, noticias que tiña eu por aí guardadas. Teño unha por aquí. Ademais, vou vos a mostrar as miñas vergüenzas de Twitter, porque vos vou compartir a pantalla. Porque nesta canle somos fans das pitas. Entón houbo un secuestro de pitas, bueno, en realidade de galos, porque eu creo que algo tiña que ver pola nota da comunidade que puxeron en Twitter. Entón secuestraron galos e a Garda Civil atopou os galos. Entón, pois, que facedes por aí secuestrando galos? E ademais lembrámosvos que agora as galiñas están en corentena e non se poden criar, non poden andar por aí ceibas, que están en corentena, que hai moita gripe aviar. Entón, gardade ben as galiñas. Por certo, falando de bibliomancia, que saía aí a raposa, cando fixemos a bibliomancia de primeiros de xaneiro, xa vos dixen, vedes que agora hai que guardar as galiñas. A raposa algo nos quería dicir, e aparte do seu significado simbólico, o seu significado literal, gardade as pitas. E aí tes o galo. E a mí fíxome moita gracia, porque o galo ten aí unha cara. Este non. Este está como, buah, ala, outro viaxe máis, que fastidio, que xa estaba aquí cómodo. Pero este ten como cara de pillaronme en algo ilegal. Este fixo algo, porque este ten unha cara de me cago en tal, colleume a Garda Civil, veraste ahora vou volver pa o trun, yo.
sobre todo este rostro, admirade este rostro, este ollo de Pita, que non hai nada máis divertido no mundo que cando as pitas te miran así co seu ollo. É unha cousa así de están aí decidindo se te atacan ou non. Non sei, isto creo que é todo o que podo comentar acerca da noticia de galos secuestrados. Tamén os gardacivís dirán, joder, ser garda civil para isto, sabes? En fin, ser garda civil para isto. Gardade as pitas. E a outra noticia que, por suposto, eu pechando as noticias que tiña abertas, porque sempre fago iso, non o sei, pero non pasa nada, porque sei quen me enviou. De feito, entrou unha dúbida de se salimos xa en directo ou non, creo que non, porque me deixou aquí Adranciño hai como tropecentos mil anos, e eu creo que non falamos del. E é esta non, esta sí. Porque ademais é unha noticia curiosa. Un home desenterra o cadáver da súa mai do cementerio de Avilés e lévao á súa casa. O home que quedou en liberdade mentras investigan o suceso asegura que simplemente quería comprobar que a súa mai falecera. Entonces, leovos. O home foi detido en Avilés tras extraer o féretro co corpo da súa nai do cemiterio da Carriona e levalo ao seu domicilio. Quedou en liberdade o domingo de cando fora esta noticia tras un auto decretado polo magistrado titular do xulgado de primeira instancia de instrucción número 7 de Avilés. Aquí todos os detalles. Asimismo, a resolución precisa que as dilixencias continúan abertas por un posible delito de violación de sepulcro. Que aquí pregúntome eu, se ti eres o dono do sepulcro, estás violando o sepulcro? Non o sei. Bueno, sí que o sei, porque polo que vexo, polo que se le na noticia era por un enterro recente. Sabedes que non se poden abrir aos nichos antes dos 5 anos. Así que, bueno, sí, pues sí, sería delito de violación de sepulcro, efectivamente. O detido mostrouse disposto a declarar, revelou que simplemente quería comprobar que súa nai sí que é verdade que falecera, xa que fora unha cousa moi repentina que se atopaba moi afectado. O home mostrou arrepentimento polo sucedido e comprometeuse a non volver realizar actos na tumba, aínda que poderá visitala, pero se volve a facer algo, pois tomarán medidas contra el. O suceso ocorreu o día anterior, cando este varón dirixiuse á tumba da súa proxenitora, falecida naquela mesma semana, onde comezou a berrar que a levaran da súa casa sen o seu permiso, segundo publica a prensa rexional. O que me estou preguntando eu, bueno, contavos como foi o evento. Procedeu a quitar as flores da sepultura, retirou a lápida, deixouna no chan, rompeu o tabique de ladrillo, extraeu o féretro e arrastrouno ata o seu coche, donde colocou o féretro e posteriormente viaxou con el durante uns 3 kilómetros ata chegar á casa. Bueno, ata chegar á casa non, ata que o pararon, perdón. Este home como puido facer todo iso sen axuda? Dan un pouco de medo cando te miran con ollas polas pitas. Este home como fixo como levantou o sea, levou no arrastro, pero que pesa? Que estaba nun nicho de abaixo, porque se chega a estar nun de arriba, como fixo para sacar todo sen que lle caera ao chan e romper a este home? É un forzudo. É un forzudo. Ou se axudou dos aparellos que teñen os enterradores, pero polo que dice aquí é unha cousa bastante brutal. Digo, pero e despois que coche tes? O sea, que pedazo de coche tes para poder meter o féretro? O sea, como é ese maleteiro? Que era unha furgoneta, non pode ser un coche familiar, iso ten que ser unha furgoneta. A min, periodistas, non estades a facer as preguntas que tedes que facer, porque a min isto, aínda que dades detalles,
non dades abondos detalles. A min isto déixame con máis dudas. Este home, como fixo? Como foi capaz de facer todo isto? Que vive de tomar batidos de proteína e levantar pesas? Necesito detalles. Bueno, total, que cando detiveron o home, volveron o féretro ao cemiterio parroquial e de aí o xuíz, porque a señora despois de morteina se pegou un par de viaxes. O xuíz dictaminou que non, que tiñan que trasladalo ao tanatorio a tomar fotos do cadáver, non? Sí, que ordenou tamén identificalo e, bueno, pois iso, tomar fotos do cadáver. E tamén ordenou que este home fora internado no Hospital de San Agustín no departamento de psiquiatría, que obviamente, pois sí que lle afectou bastante o falecemento de súa nai e parecía que non estaba a procesalo moi ben, non? E despois xa non sabemos que foi da señora, o sea, quedouse ali no tanatorio, devolveron ao cemiterio. Que pasou? Que pasa aquí? Esta señora non ten descanso. Deixádeme un pouco tranquiliña, por favor. Que venga pa un lado, que veña pa outro, que veña pa outro lado, que é mi madre. Xa vos digo que non entendo como este home puido desplazar o féretro, porque os féretros pesan, aínda que non sexan os de madeira maciza, pesan. Bueno, de madeira maciza paréceme que son máis ou menos todos, pero sobre todo a diferencia está na tapa de abaixo, que pode ser de aglomerado, o sea, de mala calidade, ou aí sí de táboa maciza, non? Entón, pesan, pesan. E a iso hai que sumar, pois, poñamos de media que uns 60, 70 kilos, non sei o que pesaría a señora, pero poñamos por aí, ou 50, dame igual, son uns cantos kilos máis, entonces fácil non é. O sea, ou o fixo con axuda, que parece que non, a verdade é que este señor, pois, levanta moitas pesas e toma moita proteína e moitas espinacas como Popeye. Eso seguro. Entón, bueno, pois eso, era unha noticia que tiña aí pendente de comentar, que ademais vai moi acorde coa suposta temática desta canle, porque agora xa falamos de todo aquí, xa nos despendolamos de todas as maneiras habidas e por haber. E ahora sí, creo que imos a ir ao tema do día. Sí, xa me entrou o PowerPoint, é que o segredo é que tamén me estaba a cargar o PowerPoint. Porque este ás bravas, tive todo o día para facelo? Sí, por suposto, pero por que non facelo a última hora? É que deu de verdad, é que mello digo, non ten remedio. Bueno, entón, esta semana, eu contovos toda a vida, pasaba eu pola biblioteca e atopeime este libro que me recomendara aquí a Moura Bella, que é Exvotos e rituais nos santuarios lucenses, de Xosé Manuel Blanco Pardo. Ben, estivenlle a botar un ollo, por suposto, entón traio-vos as cousas máis interesantes. Imos a falar un pouquiño de exvotos, aínda que tampouco sen extenderme moito. Por que? Porque, a ver, o exvoto é unha ofrenda votiva que se deixa nun santuario ou que se deixa nun lugar sagrado e que se ofrece a unha divinidade, non? Para pedir algo ou en agradecemento de algo. Entón, na antigüidade temos moitísimos exvotos en todos os santuarios e con moitísimas formas, partes do corpo, pero órganos internos, órganos reproductores, brazos, pernas, bueno, temos de todo. Cousa que tamén atopamos actualmente, unha idea que perviviu no tempo. Atopamos esculturas, atopamos é que atopamos de todo e na tradición católica, na tradición cristiana, iso perviviu. Eu teño bastante asimilado que é un exvoto, pero a xente costalle, creo que hai moita xente que lle costa entender máis ou menos o que é, por iso este libro está moi ben. E ademais ben detallado por santuarios e cada un co seu mapiña dos concellos, é unha cousa maravillosa. E aparte, pois iso, fálanos tamén de rituais.
Entón, hai uns cantos que son interesantes, aínda que non os marquei, porque non era a miña intención falar deles, porque tampouco é a miña intención destriparlle o libro a Blanco Prado. Entón, sabes, tampouco vamos aquí facer unha sanguina do libro, que está moi ben, entón merece a pena pois telo, ou lelo na biblioteca. Entón, pois xa vos digo, exvotos hai durante toda a antigüidade e despois tamén pois na tardoantigüidade, na Idade Media, durante o Barroco, ata os nosos días. Entón, hai exvotos que son de moita humildade e hai exvotos que son moi caros. Hai obras de arte, de feito, que se pintaron como exvoto ou que se encargaron a un pintor para ofrecelo a X santo. Entón, non me detiven en iso, porque de feito, ademais, é que hai moitísimas, e nin sequera son consciente de cantas, porque xa paso por encima diso, xa de menganito de tal ofreceu tal caro para o altar de non sei que. É unha cousa tan habitual que non me non xa nin consciente, non? Pero bueno, aí está a idea. Entón, o exvoto, eu diría que podemos atoparlos de 2 tipos en canto á clasificación no ritual de ofrecemento, digamos así. Non estou a falar de tipoloxías, de que tipos de exvoto en canto a material ou tal, senón en canto ao ofrecemento. Entonces, pode ser un exvoto que se leva ao santuario para nese mesmo momento pedir algo, e se deixa aí, ou exvotos de agradecemento, é dicir, que a persoa estaba a pasar un mal trago na vida, unha enfermidade grave, entón nese momento fai unha promesa e di, bueno, pois se me curo, ofrézolle isto a X santo. Entón, hai os exvotos tamén de agradecemento por curarse dunha enfermidade. Ás veces nin sequera fai falta a promesa de polo medio, non? Senón que se pasa esa enfermidade non sendo moi conscientes, despois sentes a necesidade de agradecer e agradecelo deixando no santuario algo así. Por exemplo, antes neste libro lín e marqueino, creo que o teño marcado, que no de na devesa de Ribadeo, espera, porque é Ribadeo, pero non me acordo en que igrexa. Na de Vilaselán, no santuario de Nosa Señora de Vilaselán, de Ribadeo, por exemplo, fanse exvotos fotográficos. Parece ser que a xente ten por costume deixar nun libro de firmas que hai na igrexa fotos dos seus seres queridos ou fotos deles mesmos pedindo algo. Por exemplo, hai algunha foto que ten escrita por detrás para que o protexa sempre. Entón, nese santuario, cando se remata o libro de firmas, as fotos quedan aí e gárdanse, quedan sempre no santuario. Entón, parece unha cousa moi bonita e, ademais, algo que debe ser como recente, porque lembremos que non todo o mundo tiña a posibilidade de ser retratado, aínda que fora en miniatura, antes da invención da fotografía, e que a democratización da fotografía é algo relativamente recente. Digamos que, bueno, nos 60 con Kodak ven a democratización forte, aínda que anteriormente tamén a xente, aínda que fora un pouco máis humilde, algunha vez na súa vida podían facer unha fotografía, pero era unha cousa como máis rara, non? E ademais tiñase por algo moi cerimonioso, en plan de, vamos sacar as fotos da boda ou vamos sacar a foto do recén nacido, algo que realmente buscábase facer a fotografía nun evento importante da vida, porque era, xa vos digo, unha tecnoloxía cara. Agora levámola sempre no peto, non? E non lle damos valor. Entón, esta tradición de deixar as fotografías aquí en Nosa Señora de Vilaselán, eu creo que debe ser algo relativamente recente, non? Que empezou a facerse, pois xa vos digo, mediados do século XX e tirando para cá. Creo eu, igual non, igual é moito anterior, Estas son suposicións miñas, tería que ir ali a ver o libro de firmas e ver cales son as fotos máis antigas. Igual o fago algún día, igual me deixa.
non sei, sería unha cousa chuli de investigar, a que sí? E aí é xa, cando chego eu e vexo que hai fotografías da 1910 a tutiplén, ou vai ti saber. Entón, melo, xa cagaches. Por falar sen mirar as fontes. Ti que tanto andiveches criticando esta semana a outros, E mira que estás a facer agora. Ai, ai, ai. Bueno, pero entendedes mo razonamento, non? Digo eu. Entón, exvotos. Bueno, dos máis típicos que podemos atopar, ai, pois son os exvotos de cera, que temos por moitísimos santuarios, tamén oides ver tamén neste libro que hai moitísimos santuarios que utilizan isto dos exvotos de cera, e xa vos digo, normalmente pois ofrécese para curar unha parte do corpo. Pois, por exemplo, pois se te tes que operar dun xeonllo, pois deixas aí unha perna, se tes problemas de artrite nas mans, pois deixas as mans, vedes que aí colgado tamén hai un corazón, non? Para alguén que ten problemas de corazón. E despois hai santuarios máis especializados. Por exemplo, eu, que son de Santa Cristina de Celeiro de Mariñaos, ahora xa me sabedes a dirección, temos aquí unha capela que é a de San Caetano, donde se deixan tamén exvotos de cera. E normalmente deixanse pernas porque é roupa de bebé, porque era un santuario onde se levaban os nenos para que se tiñan algún retraso na fala ou no andar. Aínda que a capela de Santa Ana da Insua tamén era moi utilizada para iso, tamén se deixaban exvotos así de cera. Pois, de feito, hai moitísimos santuarios de Galicia donde se levaba os nenos para iso. E, de feito, aquí fala do ritual da solta, que trata de ir a pois non lembro en que santuario é, pero levaban ao neno e sei que lle ataban os pés, daban unhas voltas ao redor da capela e despois cortaban a corda, non? Rompela solta, é dicir, romper simbólicamente iso que lle impedía andar, non? Cousa que tamén é moi interesante. Xa vos digo, este libro está moi ben, merece a pena. Creo que faltan algunhas cousas, por exemplo, en Lourenzá, no Santuario de San Adriano, creo que só recolleu creo que lle falta recoller o de ofrecer candeas. O sea, o das candeas é tipiquísimo de todas as igrexas e de todos os santuarios, obviamente, non? Pero hai algúns nos que hai como máis devoción por iso. Entón, meu pai é de Lourenza, antes unha vez levoume ao San Adriano e eu non sabía que había tal, o sea, que poñían tanta cantidade de candeas, sorprendeume moitísimo, que houbese tanta devoción ali, porque a min non me soaba, a verdade. E tiñan aquí ao lado da casa. Cantas cousas non sabemos do que temos ao lado da casa. Por exemplo, o San Cosme da Montaña, non sei se fustedes algunha vez, fan moitísimas misas durante o día. E tamén se deixan moitísimas candeas. É un deses sitios donde aínda podes mercar reliquias. Bueno, reliquias, medalliñas, e pulseiras que San Cosme da Montaña, Virxe do Conforto é outro lugar tamén moi moi concorrido e donde tamén podes mercar pois moitísimas medallas coa imaxe da Virxe e todo iso, non? E si, eso, creo que en Lourenzá faltáballe algo, creo lembrar. Pero bueno, está bastante detallado porque, por exemplo, tamén fala da capela do San Bartolo de San Cosme, sabes, que está aí perdida ao lado do mar, e si que pon que se deixan candeas no, como se chama? Como se me van os nomes das cousas arquitectónicas, como non as utilizo. Bueno, antes, sabedes que hai capelas que diante da porta teñen como un pequeno cobertizo? Sería o atrio, pero adoitamos entendelo como algo máis amplio, non? Pois aí déixanse candeas, nesas antas que teñen que ten aí. Entonces, sí, está bastante detallado, o sea que isto que digo eu que lle falta un pouco no de Ourenza é un mínimo detalle, porque a verdade é que está bastante
logrado este libro. Que máis vos viñan contar eu dos exvotos? Vale, un exvoto que debería ser famosísimo, que debería coñecer todo o mundo, porque é a pintura de Nosa Señora das Cruces de Arante. Ui, isto é San Andrés de Teixido. Isto é a pintura de Nosa Señora de Arante. Lamentablemente teño o libro da Igrexa das Virtudes, pero teño fallado e non sei exactamente onde, porque estivemos movendo cousas, así que non teño a transcripción e non lembro a transcripción de memoria, pero basicamente esta é unha pintura que un señor fixo despois de terse salvado nun naufraxio. Ves que cando estaba no medio do mar, pois víronse sorprendidos por un mal mar ou por unha tormenta, e aí nese momento ofreceuse á Virxe das Virtudes de Arante e salvouse. E como se salvou, pois adicoulle esta pintura que está no templo. Sabedes que tamén é un santuario que ten outras pinturas moi interesantes, como por exemplo unha morte triunfante, eu chamolle así, que é unha morte disparando un arco, moi bonita. E pois tamén creo recordar que crucifixión e piedade ou algo así. Entón, un lugar moi interesante de ir é tamén unha vez ao ano, o día da festa, faise o que é un bandeo de pendóns en celebración ou en conmemoración de cando se combataron os franceses aquí, non? Entón é moi bonito de ver tamén. E teño un vídeo no blog, así que digo, un vídeo na canle de YouTube, así que idesme ver a canle de YouTube, que creo que sí que o teño en aberto, non? Se non, despois miro a ver se está en aberto para que vexades, porque eu teño gravado un pouco do bandeo dos pendóns. Entón, esta é unha das pinturas máis interesantes que podemos comentar como exvoto na provincia de Lugo. Aí está, puxena tamén de exemplo, pero esta é de Camariñas, porque hai moitísimos exvotos que van precisamente sobre naufraxios e sobre salvarse no mar, non? Entón este de Camariñas. E antes que víamos en San Andrés tamén hai un barco ofrecido, non? Bueno, pois fala da vida mariñeira tamén, non? E das angustias que se pasan tamén no mar. Entón, pois iso, non? Os exvotos, como lle chamamos? Os exvotos navais. Iso podería ser unha clasificación por temática, os exvotos navais. E despois, outro exvoto moi interesante que vos vou enseñar e amosar directamente do libro, porque non atopei mellor imaxe, pois o gallá poder vivir de percorrer os santuarios todos de Galicia para traervos todas as imaxes que poidera, pero non me ingresades nada no PayPal, entonces claro, eu así non podo. É broma. Bueno, a ver se ve isto ben. Este é o Santuario da Virxe dos Remedios de Queiroga. E este exvoto maravilloso do século XVIII dunha persoa que pasou unha enfermidade, a ver, vedes? Está aí na cama, non? E está aí a Virxe, non? Foi socorrido pola Virxe, entonces el pois chamase Jacobo Freire e ofrece este exvoto en 1706. Non sei se está a transcripción posta. Bueno, pódese ler ben. Ano de 1706, Jacobo Freire, hallándose enfermo gravemente y desahuciado de los médicos, ofreció a Nuestra Señora de la Ermida, con H, con este cuadro, el que inmediatamente se halló bueno. ¿No? Entonces tamén é un exvoto interesante, non de tanta calidade como o das virtudes, pero estes exvotos normalmente
A maioría deles teñen esta calidade, non, que é como, o sea, é un exvoto, non estamos ofrecendo un cadro de altar, non é para retratar un pouco o momento e xa está. Tes super cookie. Hai moitísimos cadros de exvotos tamén, sobre todo en Sudamérica, desta época, no século XVIII. Tamén aquí, pero en Sudamérica, se os buscades, tamén son todos moi curriños. A mí fanme moita gracia. E neste santuario, ademais, temos esa preciosa Virgo lactans, perdón, védela, é preciosísima, é super curriña, é unha virxe do século XV de alabastro. A tradición di que a trouxe un peregrino francés, pero hai unha historiadora que fixo un traballo sobre as virxes de alabastro. Douvos o nome, esperad. Karin Land é unha historiadora alemana e a obra é Die Englischen Alabaster Madonna, é dicir, as virxes de alabastro inglesas. E a teoría é que nesta época hai moitísima, son moi típicas as virxes de alabastro en Inglaterra e que de algún modo esta chegou aquí. E ademais encántame porque ten ese toque tamén das virxes de marfil. Sabedes que hai virxes de marfil tamén desta época que teñen como unha curva que as fai así como moi delicadas e é porque, claro, están talladas en colmillos ao mellor de elefante, non? Entonces hai que gardar esa curva, non podes enderezalo. E son moi así, moi estilizadas tamén así como nesa curva. E esta ten tamén un pouquiño desa curva, non creo que tiña que, igual un pouco inspirada nelas ou non, igual só é un pouco de curva praxiteliana, porque vedes que hai un dos xeonllos que sobresae un pouquiño, non? O sea, que podemos imaginar que hai unha perna en tensión e a outra está un pouco flexionada, e ese neno colgado do peito. A min pareceme maravillosa, ademais todo o peito tan aberto que non sei, é preciosísima, non? Entón, fixeronlle unha ceremonia de coroación ou como se chame, tedes aí a imaxe á dereita. Eu, sinceramente, non me gusta para nada o manto que lle puxeron. Eu creo que esta virxe merecía outro tipo de hornacina para destacala, porque, jolín, que preciosa. E xa vos digo, o neno está coa man agarrando o peito, está aí como colgado tamén, faime moita gracia. As Virgo lactans son simplemente maravillosas. Entonces, falando máis exvotos por aquí. A ver, porque agora xa tería que pasar á parte moderna do asunto, creo. Que máis teño por aquí engardado? Bueno, os rituais, a cantidade de rituais que hai de coller a auga ou a area duns artegodos que están escavados en pedra, que é unha cousa tamén bastante curiosa. Non sei cando comezou iso ou como comezou iso. Bueno, poido imaxinalo, terá algo que ver coa idea de que aí estivo un santo ou algo así, e despois extrapolouse a todos os demais sartegos. Algo así debeu ser. É unha cousa bastante curiosa. Despois temos tamén a Pegberto, por suposto, no santuario de San Pegerto, non Pegeberto, Pegerto, en Carballedo. Tedes aquí a lápida. Vedela aí que a teño marcada. Pois tamén interesante, bueno, típico de pasar panos polas imaxes, pasar por debaixo das andas, nas procesións, sortear as andas como rituais, fálase de todo iso.
Pero sí, creo que dos exvotos dos que vos falei, bueno, despois están as típicas candeas que deben medir o mesmo que a persoa que se ofreceu, cousa que atopamos, por exemplo, no santuario da Nosa Señora dos Desamparados de Guitiriz e no santuario de Nosa Señora do Faro de Chantada. E por aquí no Conforto, que é unha cousa que eu non sabía, no Conforto adoitaban coller ramallos dos teixos que hai no Adro. Eu fun moi de pequerrechiña, eu só recordo que había moitísima xente, empeñouse miña avó en ir, que nunca fora ao Conforto e había que ir, e para o que fomos un día de calor abominable, e moitísima xente, o sea, que ao Conforto teño que volver algún día. E non sabía o dos ramallos de teixo, pero teño por aí unhas medallas de haber sido Conforto. Ou non sei se as regalei, que porque eu como non son moito de cousas así católicas e tal, fun regalando cousas desas. Ai, é certo, que no Conforto tamén, non me acordaba, hai un barco ofrecido, hai un barco ofrecido que pende dunha das lámpadas, non? Entonces, o exvoto tan vencellado tamén á xente do mar, creo. Por suposto, á xente que enferma e todo iso. É unha cousa moi interesante o estudo dos exvoto, non só polo nivel artístico que teñen algúns, senón tamén porque unha decátase de que dende a época precristiá a ahora as preocupacións e os males que nos acontecen son os mesmos e o que non nos deixa durmir pola noite e o que nos angustia é o mesmo. Entonces, os seres humanos cambiamos, tecnolóxicamente evolucionamos, pero en realidade sempre seguimos na mesma miseria. E é como, por un lado, é como reconfortante e por outro lado é como moi triste, non? Pero sí, non? Igual non eres tan diferente do que o que non che deixa durmir non é tan diferente do que non lle deixaba durmir ao mellor a un romano, salvando certas distancias, obviamente, pero a enfermidade, a infertilidade, que os nenos non anden cando teñen que andar, que haxa deformidades, que nos angustien os inimigos, que non poidamos saír adiante, non é como, bueno, o que nos fai humanos. Que vas facer, esta vida é un baño de lágrimas, como dice a Salve. Porque é que me acabo de acordar, eu cando era pequena, pois claro, que si catequese e todo isto, entonces miña abuela díxome que antes de dormir había que rezar, había que rezar algo, que ela sempre rezaba algo, que era un Padre Nuestro e un Ave María ou algo así. Pero non sei por qué, non teño nin idea, comigo empeñouse en que eu tiña que rezar a Salve. Entonces eu tiven unha época que todas as noites antes de dormir eu rezaba unha salve. E agora xa non son capaz de recitala, pero hai moito que deixei de facer iso. Pero, mm, agora non sei recitala, pero sempre me acordarei de, El Valle de Lágrimas. Eu non sei por que a min me por que se ela rezaba o outro, por que se empeñou en que eu tiña que rezar unha salve? E era para cubrir na familia, non? Ela xa se encargaba do Pai Noso, eu a min tocábame a salve. Non sei que se encargaría a outros. Bueno, seguimos cos exvotos, non? Entonces, como vos decía, exvotos, segue habendo, a xente segue tendo esa tradición, todos seguimos acuciados dos mesmos males, todos imos tamén buscar unha solución máxica ou espiritual cando non sabemos xa máis que facer, non? Entonces, todo suma para que todo saia ben, digo eu. Entonces, segue habendos e hainos de moi boa calidade e ademais hai pintores que, fixeron obras que titularon exvotos. Entonces, por exemplo, que esta foi a semana de San Sebastián, temos este exvoto
Bueno, non é un exvoto, porque non se ofreceu a ningún santuario que eu lembre, pero chamas así, exvoto de San Sebastián. E é unha pintura dun artista mexicano que se chama Ángel Zárraga e pintouna en 1912. Mirade a calidade, mirade a definición. E pintaron con Titanlux. Boas noites, Adrenciño. Pois non sei, de momento creo que eu por aquí exvotos con Titanlux non vin. Sei onde pintaron con Titanlux e foi aquí en Barreiros. Pero non vos poides destapar todas as vergüenzas deste concello, non vos parece? Tes vou calar a boca. Pero é un santuario que mencionei antes. E só mencionei 2, vos elexide. Bueno, San Sebastián foi un santo moi popular na Idade Media, sobre todo na época das pestes, e a relación que se establece entre San Sebastián e as pestes é que se creía que a peste, dixen as pestes porque probablemente foron máis de unha, pero a peste espallábase polo aire, non? Entón, San Sebastián foi martirizado con frechas, pero San Sebastián non morreu desa, porque recollérono as mulleres da súa comunidade e curárono. E cando estivo curado, que foi o que fixo San Sebastián? Ir outra vez presentarse diante do seu axusticiador e dir, bueno, aquí me tes, va. E aí foi xa cando remataron. Pois a idea é que as frechas, como son algo que se desplaza polo aire, pois asimilanse, non? Pois a esa enfermidade que se transmitía polo aire e, polo tanto, como San Sebastián sobreviviu a ese martirio, pois era un santo moi abogoso por, bueno, pois por todas esas enfermidades, pestes e outras. E por iso en Donosti te clavan con pinchos. Efectivamente, moi ben visto, Lanciño. E bueno, atra San Sebastián, aquí que sempre se representa así como joven mancebo, non? Todo tal. Parece ser que esta tradición de sexualizalo, porque agora mesmo San Sebastián é case como un icono, gay, non? É o santo patrón dos homosexuais, ou así o teñen, pero parece que eso é unha tradición máis de século XX, que iniciou un pouco, por Oscar Wilde, por unha descripción que fai do San Sebastián e despois empezaron a facer, pois, fotografías así un pouco, sensuais deste santo e así se quedou agora mesmo na iconografía, ademais un santo con unhas poses sempre así un pouco sexys. Entonces, por que este cadro se chama exvoto? Porque Ángel Zárraga, que de verdade era cristiano e practicante, escribe aí abaixo, vedes que hai un recadriño, e escribe, aí dentro está escrito: Señor, no sé celebrarte como el poeta en versos complicados, pero acepta, Señor, esta obra áspera y humilde que he hecho con mis manos mortales. Pareceume ben bonita, ¿no? E o cadro tamén é bonito. O sea, deixando aparte os chistes sobre o sexy que está San Sebastián sempre, para ter unha flecha cravada aí, é un cadro que creo que é bastante, non sei, bastante interesante, como tranquilo, sobrio, eh, ese cadro aí, esa petición aí escrita, pero humildemente posta aí, discreta, está ben, Zárraga. E despois hai outro exvoto que foi redescuberto en 1980, eu non sei se vos falei deste xa, sóname ou non me sona, non o teño claro. Eu empezo a repetirme como os allos, podedes poñerme no chat, podedes dicir, xa falaches deste, Melody. E se non falei deste, pois merece facer un simbolicor, porque este é o exvoto de Yves Klein, que deixou en Santa Rita de Caxa. Deixouno en 1961, pero parece que a xente olvidouse de que iso estaba ali e redescubriron en 1980. Yves Klein era un pintor coñecido porque facía monócromos e a súa cor principal, a súa cor favorita e a que máis empregaba era o azul que vedes aí central. De feito, chámase
azul Klein ou azul style, blue style, porque puxo moitísimo de moda, non? Empezouse a utilizar no deseño de moda de roupa. Entonces, hai o rollo tamén con Yves Klein e o azul patentado e o rosa máis rosa do mundo, hai un rollo aí de colores que podemos falar pois precisamente nun Simbolicor, porque o máis este non o teño moi investigado, pero parece ser que ele entendía que o rosa era unha referencia ao Rosacruces. Non sei se el foi Rosacruz ou tonteou co rosacrucismo ou algo así. Eu, de verdade, que o Rosacruces creo que é unha das irmandades secretas máis difíciles se me fan de estudar. Que hai moitísimo de outras, non? Pero do Rosacruces pareceme todo un pouco máis sincrético. Pero igual é cousa miña, sabedes que hai temas que ás veces atórasenos a unha persoa e xa está. O azul, bueno, pois xa vos digo, era a súa marca persoal e o dourado parece que o entendía como unha unión entre o material e o espiritual. Entón, aí tedes cando se redescubriu, pois fixeron tamén unha sesión de fotos cunha monxiña no convento no que está custodiado este exvoto, e a foto é divina, tan gris, gris, negra, blanca, e esa explosión de cores aí, non? Que ten algo de primarios, non? O magenta, o azul e o amarelo. Do dourado, un pouco como as cores divinas ou algo así. E o que está escrito non o atopei, bueno, lin un chío por aí, pero fíate ti dun chío, decía algo, creo que aí dicían que poñía que lle pedía a Santa Rita de Caxia que o gardara dos seus inimigos, non? Entonces, exvotos que trascenden a cultura popular, non? Por outros medios. E creo que ata aquí todo o que teño que decir de exvotos, chicos. Bueno, Fernando Botero, un dos primeiros cadros que donou ao Museo Nacional de México, pode ser? Bueno, unha das primeiras donacións de cadros que fixo era un cadro que se chamaba exvoto. E vou volo poñer, venga, estou xenerosa. Mentras, podedes ir comentando, poño de links aquí se queredes comentar algunha noticia, se queredes comentar algo, falar de algún outro exvoto. Por certo, Adranciño, antes puxen, é que non sei se estabas, antes puxen esta virxe, do século XV, preciosísima, de Quiroga. Que a min Fernando Botero non me gusta nada, sinceramente, lo odio. A René faille gracia. Por que? Non o sei, pero faille gracia. Vamos ver este exvoto, a ver. A ver, quita este. Comparto isto e abro isto. Abrín a que non era. Vale, bueno, da igual. Mirámoslo. Bueno, pois tedes aquí unha virxe. Está aquí o ferente rodeado por unha serpe. Podemos imaxinar que está como un pouco rodeado de o preso do pecado, digamos. E a virxeestalle a ofrecer un billete, porque é unha virxe que solta billetes, como Virge Fortis que solta zapatos dourados. Esta solta billetes. Claro, eu son pobre porque non vou aí ao lado de ningunha virxe que me solte un billete ou que me solte zapatos dourados, sabes? Vale. Creo que fora a donación ao Museo de Antioquía, porque aquí está no Museo de Antioquía
Debeu ser unha das primeiras donacións que fixo ao Museo de Antioquía en Colombia. Non sei por que antes misturei co Museo Nacional de México. A ver, que esta está en mellor calidade. Vamos compartir. Ai. Aquí está. A Virxe, coas súas bochetiñas. E o neno Xesús, que ten unha bandeiriña de Colombia. Que cookie. Que cookie. A ver, lese o que pon. En acción de gracias por recibir el primer premio de la Bienal de Coltejer, el primer nombre en textiles, Fernando Botero y familia, mayo de 1971. Pero a ver se non lle está dando premio aquí este ou si. A ver. Non sei o que pon. Parece un retrato de Botero que hai no aí, pero a mí iso pareceme un billete. 15.000, sí. Son 15.000. 15.000 pesos lle está a dar. Debía ser o premio que gañou. Pois chico, que egocéntrico, no, en plan de, pois mira, pois xa que gañei o premio, pois pinto isto e ala veña pa o Museo de Antioquía. Primer premio nacional de que era? De a Bienal Coltejer. Primer premio nombre en textiles. Vale, logo. Sí, sí, Fernando Botero y familia. Que máis? Contádeme cousas. Que vos pareceu? Faltan algún exvoto? Queredes que busque algún concello en particular? Só a provincia de Lugo, Só a provincia de Lugo. Non sei se alguén fixo exvotos e rituais nos santuarios coruñeses e algo así. Se ninguén o fixo, alguén debería facelo, que eu non podo estar en todo. Mentras a Virxe non me solte un billete ou me solte... Bueno, non me pode soltar porque non lle pido esas cousas. Para iso hai que ser crente. É o que me falla. A ver. Barreiros, que sai por aquí? Santa Ana, Santo Estevo do Ermo e San Bartolo. Quedei un pouco... Joder, que... Oi, perdón. Que curioso que o puxo ben ou non. Santuario de Santo Estevo. Sei que escoitastedes falar del porque últimamente saiu estes últimos meses saiu nas noticias porque se estiveron a facer unhas excavacións arqueolóxicas. É un lugar moi curioso e un lugar que merece a pena visitalo, sobre todo agora a inicios de primavera ou a finais de verán, porque polo verán está cheo de xente, porque claro, era a xoia que tiñamos aquí e había que explotala turísticamente, non? Entonces, aí pasa unha cousa moi curiosa. Por aí pasa un rego. Do rego para có é Celeiro, do rego para aló xa é a parroquia de San Cosme. Esa capela pertence á parroquia de Celeiro, pero quen oficia alí e quen fai todo alí e que nos organizan a festa e tal son os de San Cosme. Porque creo que foi, non sei se a finais do 19, principios do 20, ali había un eremitario, vale? Entón vivía ali unha señora e puxose moi mala, había que levarlle a extrema unción. Entonces viña buscar o cura da parroquia de Celeiro e non quixo ir, porque dixeron era estas horas da noite aí a tomar por saco, paso de... Esa é a historia. Paso de ir hasta aló. Entón foron chamar ao de San Cosme, o San Cosme si foi, e a partir de entón creo que seguiron eles encargándose iso do santuario. Esa é a versión... O sea, é que ninguén recorda xa porque pasou iso.
pero sabemos por uns documentos que quen foi dar a extrema unción a esa señora foi o de San Cosme e que máis ou menos a partir de aí se encargaron os de San Cosme. Entón, sempre que o vexo ben citado, porque hai xente do concello que non o sabe, pois xa que está ben recollido, pois hai que agradecerlle, non? Sí que está mal que a festividade pon o primeiro fin de semana do mes de xullo, non vos fies diso nunca, porque ademais o Santo Estevo é o luns despois do domingo de resurrección, é dicir, o luns de Pascua, é cando é o día de Santo Estevo. Pero como sempre chovía, sempre facía mal tempo, sempre tal, pasárono a outra data, e despois desdobráronse as festas, e casi se triplican, e bueno, todo é un show. San Bartolo, San Caetano. Bueno, está ben. A ver, que nos puxeron por Foz? Vou buscar Foz. Melody, isto está por orden alfabético. Podes, por favor, facer o favor de buscar como se debe? Ai, ai, ai. A ver, ó. Foz, 176. A ver que nos puxeron. 176. O Pilar, o Ritual das Candeas, o do Bispo Santo, que non se fai nada en especial, salvo cambiar o santo, pásano da igrexa parroquial á capela e ao santo non lle gusta, por iso sempre chove nos condes, no Bispo Santo. Esa é a tradición popular. O San Brais, que aquí faise do repartes o pan de San Brais, non sei noutros sitios, pero aquí sí. E a do Carme. Nada, sen moito interese, xa vos digo, estas non teñen así cousa moi tal. Bueno, ata aquí creo que todo o que tiña que contar. Outro deses as bravas que dura só 1 hora, en contraste con aqueles as bravas que podían durar 2 horas. E creo que está ben. Quítame presión e imos ao concreto. Xa vos digo, vémonos este domingo e vémonos este luns. Xa me está entrando o agobio. Domingo temos Simbolicor, que imos a falar da conspiración Pantone e da cor deste ano. Hai que abrir así o Simbolicor. Luns falamos na Lobeira de caza salvaxe e estántiga, é dicir, Santa Compaña. E, por suposto, pois, a ver, as bravas tamén. Decídeme se queredes Simbolicor de Yves Klein e do seu azul, que pode estar interesante. Creo que, sí, pode estar interesante. Decídemo en comentarios polas redes. E nada, sen máis, pois vémonos nos próximos directos. Moitas gracias por estar aquí, moitas gracias por apoiarme, por compartir e por pasar sempre a saudar. Xa sabedes, deixademe as vosas impresións, interaccionade ou o que vosotros queirais, sentidevos libres de facer propostas. Repito, esta foi unha proposta de Moura Bella, estou moi agradecida, moitas gracias de verdade por terme dado a idea. Bueno, supoño que como de exvotos se pode falar moitísimo máis longo, pois igual
pois podemos facer outro programa máis adiante. Hasta o próximo.